David Chipperfield incide na preservación do medio natural e a calidade da produción alimentaria como claves de futuro na ría. O arquiteto coordinou un traballo de investigación durante cinco semanas na Barbanza e o deu as súas conclusións en Ribeira. O arquitecto británico David Chipperfield presentou as conclusións do traballo elaborado por un grupo de arquitectos baixo a súa coordinación acerca das potencialidades e perspectivas de futuro do territorio barbanzá. Acompañado do alcalde Manuel Ruiz Rivas, Chipperfield informou a prensa dos pormenores deste estudo, que previamente presentou o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijó os alcaldes da comarca a outros asentes colaboradores como o presidente da Federación Galega de Confrarías Tomás Fajardo ou a xerente do GAT 5 Ría de Arousa Rosa Carballo. Nas instalacións do novo mercado municipal, o arquitecto británico expuso as conclusións do traballo realizado na comarca ao longo de cinco semanas que vai súa denominación Workshop Ría de Arousa 12 e tras dialogar e celebrar reunións con distintos asentes locais destaca a necesidade de integrar a cidade de Ribeira e o mar. Incide na necesidade de preservar o medio natural e a calidade da produción alimentaria para o futuro da ría. que mudar para ser máis Integrated with the, with the town and the water. Tenemos que ver que en los próximos 20 años este territorio tiene que cambiar para estar más integrado entre la ciudad y el mar. La tercera creo que es lo de los edificios vacíos. Planear de cara al futuro pensando en la viabilidad del sistema económico de una manera proactiva.

En estos meses, nuestro trabajo se ha centrado en hablar con todas las partes implicadas, desde las administraciones locales, a la Junta, a las cofradías y a los agentes económicos, para intentar identificar todos estos problemas y conflictos y potenciales. Este lugar, esta tierra ha sido eh, dotada de enormes cualidades e estas cualidades tienen que ver con a naturaleza. O arquiteto destacou tamén a necesidade de proteger e fortalecer o que xa existe, de mellorar a situación dos edificios que se atopan baleiros e potenciar a investigación a desenrolo dos produtos pesqueiros, apoiar o comercio para garantir posibilidades de traballo para as eracións futuras. This will push the fishing industry from being purely an industrial to one of industrial management research and this could give a new economy lo que creemos es que sa sabemos que esta industria esto, bueno sí esta industria va a tener que conocer como gestionar y como manejar sus re sus recursos em eh, Tenemos que investigar y desarrollar cómo se controlarán los, bueno, los bancos pesqueros, cómo se repoblarán y cómo tenemos que hacerlo. Y para ello tenemos que eh, apostar por una industria que investigue, desarrolle y gestione cómo será en el futuro toda esta gestión. O alcalde de Ribeira agradeceu o gran traballo desenrolado nestas semanas na comarca polo equipo de David Chipperfield, a quen felicitou por esta iniciativa. Ruiz Rivas destacou a importancia de mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas cunhaise fundamental, Omar. Hai é eh, mellor cuestión que buscar un elemento catalizador que una, un elemento que sea eh, a nosa forma de xestionar todas a cada unha das actividades económicas, das actividades social e tamén as administracións ese elemento catalizador é a auga, é a ría se si nos eh, traballamos ben o sector extrativo se si se traballa ben eh, no sector turístico si se traballa montes, se traballan os montes e non chegan residuos eh, de incendios ao a que que son as nosas aguas, pois estaremos polo camiño concreto para seguir tendo esta calidad de vida, para aumentar as oportunidades eh, económicas e, polo tanto, agradecemos moito que nos dera esa visión deste traballo que ahora só esperamos que continue no tempo e que continue tamén nun espacio en eh, este Concello, non? Precisamente os alcaldes que participaron, no ato de presentación previo sorprendéronse de que o arquitecto non dese un tirón de orellas polas edificacións prospetadas noutra época, senón que o seu traballo se centrase dende outra perspectiva. Una das cuestións que nos sorprendió, eu creo, a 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 que a a que a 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 la parte constructiva, ¿no? Y claro, una de las cuestiones que nos sorprendió, dice, eh, no, precisamente que del estudio de la parte económica, del estudio de la naturaleza, por pues la parte constructiva que se hicieron mal muchas cosas, pues pues sí. Que eso se puede solucionar de inmediato, no. O sea, la la solución está en igual que para el que quiere tener salud, hábitos de vida saludable para que esta comarca siga teniendo esa salud que él dice que es el alta calidad de vida que aquí se tiene, pues también tenemos nuestra vida saludable, ¿no? Y es precisamente lo que antes hablábamos de ese entorno natural de la ría que es la que nos da como él decía, tanto económicamente pues, de la industria derivada de la alimentación, como de un turismo que viene a buscar naturaleza, como de una pesca sostenible, ¿no? Y en definitiva, porque todos pensábamos que lo primero que iban a decir es que tiraran la caja de ahorros y que tiraran cuatro cosas que hicimos mal en los 50 años, y dice, no se trata tanto de eso, errores se cometieron en prácticamente todo el mundo, sino en que esta comarca tenga bien claro Cuál es é ese camino para andar e despois eso se concretizará en, en cuestións máis concretas. Esta é unha iniciativa persoal do propio Chipperfield como consecuencia do amor que sente por esta terra, na que veranea dende hai un cuarto de século, coa finalidade de desenvolver o territorio e sacar partido aos seus potenciais, baseándose en recursos propios e preservando ao mesmo tempo o entorno natural.